Volven cada ano a Pol orgullosos de pertencer a esta terra. Eu levo moitos anos fora de Galicia, pero veño a Galicia todo cuanto puedo. Cada mes e medio así veño a Galicia. En Barcelona promocionamos Galicia continuamente. Somos, eu fago a gran noite de Galicia, o percebe de oro, e logo son da Coruña, pero tamén facemos o San Froilán, como vemos, en tres días 70.000 personas. Na Carballeira de Mosteiro reciben a homenaxe dos seus veciños. É moi, moi emotivo, o sea, cando estás, eu non veño moito agora e tal, tres veces ao ano, catro, pero estás a 500 kilómetros, non disfrutas do idioma materno que é o galego, tens que falar, bueno, encontras pues, as túas raíces, as costumbres, gastronomía, clima. É unha data para o reencontro. Venimos aquí porque nos gusta mucho esta fiesta, que es la fiesta del emigrante, y lo pasamos muy bien. Y nada, y así estamos de fiesta en fiesta. Gente de aquí que no ve recadran todo año, es que este día casi todo el mundo está por aquí, a saludar a mucha gente que no ve con frecuencia. Concello y empresarios ocupanse dende hai más de tres décadas de organizar la fiesta. Eu con otros cuatro amigos famosos que fundamos esta fiesta, que posteriormente, pasamos, después de hacerla 2 años, pasamos al concello. Sigue tendo cada vez máis éxito, cada vez máis concurrencia. A 34 edición contou cun pregoeiro de zona internacional, o exfutbolista betanceiro Paco Bullo. Fui tamén un emigrante, estuve en Sevilla, sigo en Madrid, e todos fomos un pouco emigrantes. Creo que os gallegos temos alma de emigrante, non? E bueno, creo que o único que quero transmitir é que estamos na terra, que estamos nun lugar maravilloso e que o Concello de Pol pois, é un concello moi agradable, non? A súa presenza espertou expectación entre os asistentes e foron moitos os que quixeron levar un recordo da súa visita a Pol. Estou entre amigos, entre xente que me está demostrando o seu cariño, é verdad que para mí é un verdadeiro placer estar aquí. O asado dunha becerra de máis de 500 kilos de peso foi un dos principais reclamos da festa deste ano. Quixemos emprender algo diferente, algo novedoso, pero co produto autóctono aquí, que é utilizando as vacas que temos nos na no, nosa vida cotián, pola cercanía, non? E aquí estamos con esta aposta, a vaca, o asado da vaca. Os preparativos comezaron a véspera, a vista dos veciños. Os preparativos foron intensos, non? Porque tomamos a decisión, non temos contrastada a información, tuvemos que estudiar un sistema para traballar o animal. É moi importante pois, tamén escoller ese animal apropiado para a festa de hoxe. Nada, máis a obra, diseñalo, é moito esforzo para estar aquí. É unha parrilla pois, xigante, non? Para traballar 530 kilos de carne. Non? Temos a nosa brasa con leña de carballo e despois con ela o que facemos é mover o animal en diferentes posicións. A elección do prato forte da festa do emigrante non foi casual. Pol é inminentemente gandeiro, é dicir, estamos cerca ou pase, xa casi pasamos un pouco das 12.000 cabezas de ganado vacuno aquí no Concello de Pol. Entón, hai moita concentración de vaca de leite e aí vai un pouco para podermos disfrutar desta festa dunha vaca frisona que é como ela foi. Non? A Deputación contribuíu con 6.000 euros o éxito da iniciativa dedicada aos que tiveron que sair da súa terra na procura dun futuro mellor. Que unha homenaxe a esa xente que tuvo que abandonar a súa terra, o seu concello, para buscar un futuro máis próspero. Algúns conseguiron de verdad e outros, pois, bueno, foron sobrevivindo, non? Pero creo que a morriña, pois, desleva a volver a súa terra. E eu creo que é importante, pois, ese homenaxe que se lles fai hoxe a toda a xente que tuvo que marchar da súa terra. Tras o descubrimento da placa conmemorativa, chegou o momento esperado por todos, a baixada da peza da grella xigante. E o despezado da vaca en racións, máis de 1.500 pratos que se distribuíron de balde entre os veciños e visitantes. Está moi boa, sí. E hasta no seu punto, a min gustando tamén un pouco pasada, pero ben, non sei cando empezaron, pero tu volles que levar moito tempo. Eu xa estuve en outros anos, cando había outras cousas, e chapo, ben, especial. Está buenísima, riquísima, non lle falta de nada, ben de sal, ben pasada. Estupenda. Hai que repetir todos os anos a vida aquí a Mosteiro de Pol, que é un sitio formidable. O pregoeiro, que tamén saboreou a carne e recibiu a insignia do Concello, presentou en Pol a súa biografía, na que relata a súa vida.